O Diario Galego, xa o di o seu nome, o que pode aportar é galego, visibilidade a unha manifestación da nosa historia, do noso presente e do noso futuro que está sendo esquilmada ou, senón, borrada. Un país que casi parece destinado á extinción desde o punto de vista humano, desde o punto de vista lingüístico, de vivir Galicia na lingua que tiña o seu pobo, parece ser a outra a vanguarda desa extinción. Primeiro, decidimos extinguirnos como cultura e detrás estamos extinguindo como pobo, como humanidade, como tradición, incluso como intérpretes do mundo, do pasado, da historia, tamén do futuro. Eu espero que sexa, sobre todo, un xornal onde todos esteamos representados. E cando digo de todos esteamos representados, refírome a esa comunidade, crear un espacio comunal que se está perdendo e que é necesario reivindicar como expresión non somente dunha vontade de futuro, como é a outra que aínda antes decía, senón como unha realidade que forma parte da nosa tradición. A creación de espacios comunais onde vernos, onde intercambiar información e facelo no que é o idioma que nos é propio.